ven para aquí, amiga. Eu xa te chamo amiga, porque xa... Ahora xa somos coñecidas e queridas. Home, por suposto que sí. Sabes que as vacas teñen mellores amigas? Anda, manda truco. Sí. Eu non tiña nin idea, de verdad que me sorprendeu e moito. As vacas teñen mellores amigas, iso é o que di un estudo da Universidade de Reino Unido. Atentos porque os resultados desas investigacións chaman moito a atención, así que nós hoxe quixemos traelo aquí. Que pasa? Que cando a vaca no rebaño ten a súa mellor amiga e se separa dela, vaite pa lá. Ala, separámonos. As vacas sofren estrés. Claro, sofren estrés porque non está aí ca súa amiga, ca que facer troula na corte, no prado. E que pasa é cando as vacas están estresadas, como actúan? Pois ollo, porque defecan máis da conta, non pastan, o sea, que deixan de comer, claro, ca tristura, e depois ponse a dar así voltas pola finca, e xa diste, home, a vaca pois está triste porque lle falta a súa mellor amiga. Increíble este estudio, increíble as conclusións, e ollo tamén porque as vacas que pensamos que andan ao seu e que son así moi mansas, nun rabaño sempre hai unha vaca líder. Así que ollo, mira canto aprendemos así das vacas. Ti sabías que hai vaca líder? Que as vacas teñan tanta personalidade. A nos sorpréndenos, pero eu creo que os nosos gandeiros, que son uns auténticos expertos cos seus animais, igual xa non, como é o caso de Lucía, unha gandeira de Melide, que xa nos vai deixar claro que estas vacas teñen personalidades ben definidas. Compañeiros e compañeiras, hoxe no Hora Galega falamos... Lucía Casal, non sei nin como explicalo, boas tardes. Boas tardes. Un estudo da Universidade do Reino Unido que nos ven dicindo que as vacas sufren, ollo, estrés cando se separan da manada, pero que a maiores disto en cada manada sempre hai, pois, unhas mellores amigas ou unha que manda. Sí, eso é verdade. Bueno, do estrés notase moito máis cando se separan noutro tipo de animais como poden ser os cabalos. Si que teñen mellores amigas, sempre hai algunhas como que se dan mimos, que se queren máis, e sempre hai unha que manda. En que o notamos no leite? O leite está en peor estado, hai menos... Na sala de ordeño, pois que dan menos pasos a vaca, e reduce moito a cantidade de leite, porque se non enxire comida, a vaca, cando se estresa, caga. Sí que é verdade. Justamente o contrario aos humanos. Sí, bueno, supoño. Querido Suso, falamos de que as vacas sufren estrés. Según que condicións esteñan, pois pode ser no leite, pode ser na maneira de comer, se están dentro non están a gusto, xa che piden elas salir para fora. Non sei se hai, por exemplo, algunha que ti me digas, pois mira, esta que, por exemplo, dixécheme que era a máis veterana do lugar. Non é a cabecilla da manada, pero sí que sempre vai de primeiro nos pastos. Sorprendeume bastante o tema de que haxa mellores amigas. Pois sí, de feito sempre hai vacas como que as ves un pouco máis solitarias, esta é unha delas. Pero hai algunhas que sempre as ves xuntas. Cando se cambian de prado, unha vai diante da outra ou están a veces pastando. Que pasaría se, por exemplo, esas mellores amigas as separamos? Eu creo que notarlo como tal moito non. Eu que falaba nun cabalo sí que se notaría moito máis. Pero bueno, sí que se acordan moi ben de quenes estaban no rebaño, de quen marchou, de a mellor se incorporas outra vaca nova estivo anteriormente xa aceptan mellor. Sempre vai haber unhas que se xunten máis ás outras, outras que señan máis solitarias e andan a súa bola. Querida Lucía, falamos das máis veteranas do lugar, pero eu quero falar tamén dos máis cativos. Son os que mellor o pasan. Fan piños, e aí sí que se nota moito compañerismo. Que pasaría se nós collemos pois un de 7 meses e o aislamos? Aí sí que se nota moito máis o estrés. Hai que vivir con elas para saber como é cada unha, entón cando lle notas que ten estrés, que no mismo que non remoi. Son como a xente. Sí. En moitos temas, se estás todos os días con elas, ves que moitas cousas son como a xente. Pois mira, eu creo que temos que acabar isto dicindo: por que ten que vir nadie de Reino Unido contarlle aos galegos como temos que facer as cousas que levamos facendo perfectamente toda a vida? Pois iso é o que me pregunto eu.